A chuvia non foi capaz de disuadir os máis de 100 voluntarios que este sábado traballaron na recollida de pellets na praia de Balieiros, en Corrubedo. Coordinados polo Concello de Ribeira e por Greenpeace, centraron os seus esforzos tanto na area como na zona de Cantís. Fixérono ata que a marea o permitiu, con grandes dificultades non só polas malas condicións climatolóxicas, senón tamén pola enorme dispersión dos pellets. Tamén en Porto do Son, dende o Concello, permaneceron vixilantes ante a previsión da posible chegada de máis restos por mor das correntes. Finalmente, semella que non foi así e o vertido avanzou cara ao norte, afectando en maior medida as costas asturianas. Este fin de semana que nos estaban comentando, estuvemos moi atentos porque dicían que cabíaba as corrientes e que podía chegar máis peles, pois chegaron moi pouquiños, non chegou casi nada. Agora parece que as corrientes, según nos din, que poden tirar máis hacia o norte, hacia Asturias, hacia Cantabria, pois bueno, non sei, nos seguiremos estando atentos e todo o que chegue o recolleremos. Sen baixar a garda e mantendo todos os medios dispoñibles para a retirada dos residuos, o alcalde de Porto do Son fai un chamamento a todas as administracións e organizacións implicadas para coordinar a retirada dos sacos no mar e dos posibles restos que cheguen á costa. Desde esa administración todas, sea municipal, sea autonómica e sea a nacional, sea o Goberno de España. Que debemos facer agora? O que debemos facer agora neste momento é intentar localizar os sacos, porque todo saco que collamos, pois evitamos un vertido de bolitas que despois é o complicado que temos que recollelas. Pois aí teñen que vir os esfuerzos. Pero bueno, sin isto volver isto nin un prestige, nin dicir que isto é unha catástrofe, ni moito menos, non? Entón, seamos serios, nos vamos a poñer todos os medios, todo o esfuerzo e evitar que isto volva a suceder, non? E se pasa, o que temos que facer é traballar xuntos, coordinados e organizados entre todos para non cometer outra vez este mesmo error. Insta ademais a valorar o problema na súa correcta dimensión, fuxindo de alarmismos para non prexudicar o sector.